Esta é a verdadeira historia dun home que se chamaba Xesús, que viviu hai 2000 anos. Nós non sabemos como os rapaces coñeceron a verdade sobre Xesús, pero puido ser algo así. Viron vos? A mí non. A min tampouco. E a ti? Penso que non. Vale, veña, vamos. Non me importa o que digas, Benxamín. Eu creo que a Xesús o enviou Deus. Só porque facía milagres. Seguro que eran trucos de maxia. Se non, como explicas? Non o explico, Xoel. Esa é a cuestión. Os milagres só Deus os pode facer. Como iso de darlle la vista aos cegos? Sí. Pois eu non creo nada diso. Eu sí. Que está facendo aquí, Sara? Esquecín darlle a comida ao meu burro e sentimos falar de Xesús e quería saber que diciades. Sabes ti algo de Xesús? Sei moito, pois a miña avoa coñece a súa nai María e contou un todiño de como naceu e o demais. É unha gran historia, realmente. María era unha moza nova que vivía en Nazaret. Aínda non casara, pero era a prometida de Xosé. Un día, Deus enviou un anxo que se chamaba Gabriel. Salve, María. Deus está contigo. Concibirás e darás a luz un fillo a quen has poñer por nome Xesús. E como a ser? Se eu son virxe. O Espírito Santo virá sobre ti, e o meniño será chamado Fillo de Deus, e o seu reino non terá fin. E María non se asustou ao ver o anxo. Pois eu sí que me asustaría se vise un anxo. E despois que? Atención, homes de Nazaret. Por orde de César... Os gobernantes decretaron que todo o mundo fose empadroado na cidade onde nacera. Xa sabedes que hai que ir e asinar uns papéis. Cada un no lugar da súa orixe. Así que Xosé e María foron a Belén, que era onde naceran. Pero cando chegaron a Belén estaba todo abarrotado. Non terá unha E habitación non para había pasar a onde noite, se ten o tempo hospedar. cumprido e precisamos O pousar. único lugar que atopou Xosé foi un alpendre. Un coma este. Moi semellante. E esa noite naceu Xesús. Había algúns pastores nas montañas próximas ao lugar. Estaban cuidando das ovellas e de súpeto viron un anxo. Naceuvos na vila de David un Salvador, Cristo o Señor. E os pastores foron axiña ver o neno. Estaba deitadiño nun pesebre. Imaxinádelo, tiveron que poñer nunha caixa como a que eu teño para lle dalo penso ao meu burro. Despois do nacemento, María e máis Xosé levárono ao templo de Xerusalén. E ali coñeceron a Simeón, un home que amaba a Deus. Grazas, Señor. Agora xa podo morrer en paz. Cumpriuse a túa promesa. Deus dixera a Simeón que viviría ata que vise a Xesús. Porque vin a túa salvación. Este é o elixido. Que Deus vos bendiga. Xesús era o escollido por Deus para perdoar todos os malos feitos de pensamento, palabra e obra. As cousas que Deus chama pecados. Así que Xesús era un meniño e agora é un home. Nunca foi un mozo. Sí, A miña avoa díxome que cando Xesús tiña 12 anos, Xosé e María levárono a Xerusalén. E Xesús no templo falou cos doutores e mestres. Quen é este neno tan preguntón? É de Nazaret. Pensábamos que viña con nós. Desculpen, por favor. Despois disto, Xesús foi cos seus pais para a casa. E segundo medraba, facíase máis sabio. Endereitade todas as sendas.
Un día, Xesús foi ver o seu curmán Xoán o Bautista. Xoán bautizaba a xente que quería obedecer a Deus. E ese día bautizou tamén a Xesús. E os presentes sentiron a voz de Deus desde o ceo. Ti é o meu fillo amado. En ti comprázome, dixo Deus. Vale, e despois que fixo? Comezou a camiñar de vila en vila falando de Deus. Hola. Hola. Xesús volveu a Nazaret, onde se criara. Un día no templo pedíronlle que lera a palabra de Deus. E leu a parte das Sagradas Escrituras que falan do plan de Deus enviando a Xesús para que todos poidan vivir sempre con Deus. O Espírito do Señor está sobre min, pois unxiume para lles dar boas noticias aos pobres. Envioume para anunciarlle a liberdade aos cativos e darlles vista aos cegos. E tamén para ceibar os oprimidos e proclamar os tempos en que Deus vai salvar o seu povo. Fala ben. Fala moi ben. Que ben faces. Citos escritos de Isaías. Eu pregunto cando virá o noso mestre. Ten moita cultura. Sí, mestre. Hoxe cumpriuse perante vós esta escritura profética. Que se cumpriu, di. Soamente o Mesías pode facer realidade esa promesa. De que xe? Tamén vos digo que ninguén é Pero a profeta. historia na súa terra. segue. Xesús baixou ao mar de Galilea. Subid aos barcos e remade en mar afora. E largade ali os aparellos para pescar. Oh, mestre, démoslle toda a noite, sen nos estrear. Pero se ti mandas, eu largo as redes. Jacobe! Xoán! ¡Ey! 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 ¡Jacobe! ¡Juan! ¡Botad una mano! ¡Depresa! ¡Vámonos a marea! ¡Botadme una mano! ¡Venga! ¡Chiqueo la marea! ¡Cuidado! ¡Venga! ¡Venga, vamos! ¡Cuidade! ¡Conforta! ¡Tira la rede! ¡Así! ¡Cuidade! Eu penso que Pedro se decatou de que Xesús era o fillo de Deus nese intre. Pero Pedro tiña temor. Había moitas cousas malas na súa vida. Non comprendía como alguén tan poderoso e bo como Xesús podía aceptar un home tan pecador como a él. Arreda de min, señor, que son un pecador. Non temas, Pedro. Teño que marchar. Sí, eu voume tamén. Eu tamén. Adeus. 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 Onde estiveches, Benxamín? Outra vez cos teus amigos? Sí, meu pai. E Caleb estaba? Estaba así. Díxenche 1000 veces que non che quero esa compaña. Pero, papá... Sabes que seu pai cree todas estas historias de Xesús. E logo, que mal fai? Nós cremos que Deus enviará un poderoso rei. O pai do teu amigo cree que o rei é un que naceu nun presebe, unha parvada. Que pasaría se tivese razón? Calemos, Benxamín, deixemos estas discusións. Calemos. Vide a min e vivirá a vosa alma. Buscade o Señor mentre se pode achar e está preto. Deixe o malo o seu camiño e o perverso os seus pensamentos, e volvas a Deus que terá compaixón del e será amplo en perdoar. Coñecerede o gozo e viviredes en paz. Non imaginade lo que me pasou hoxe. Onde estiven? Conta. Que? Xesús estaba no templo falándolle do amor de Deus á xente.
Había unha morea de xente ali e aínda máis fora. Querían o ver todos. Xesús, por favor, salva a miña única filla. Ten compaixón, só ten 12 aniños e morme. Por favor, ven comigo. A nena morreu, Xairo. Xesús! A nena morreu, Xairo. Ti non temas. Cres só que a nena vai salvar. Iso é imposible de creer. Como vai ser? Iso é mentira. A nena está morta. No, no creo. Non vais a traballar. Non vais a traballar, cree. É mentira. Nena, érguete. Dádelle de comer. Pero é certo o que dis? A bo fe, como se nunca estivese enferma. O que di meu pai é que Xesús é amigo de xente cativa. Son un fato de pecadores. É certo, pero iso fai non porque Xesús quer igual a todos, sen escollas. Meu pai contoume dun que se chama Mateu. Era o recadador de impostos da xente que entraba na cidade. Sígueme. Mateo é un dos 12 que van canda el de discípulos. Son os seus mellores amigos. Ségueno onde vai falando de Deus. Tamén Simón Pedro, seu irmán Andrés, Xacobe, Xoán, Felipe, Bartolomeu, Mateu, que xa o dixen, Tomé, outro Xacobe, outro Simón, Xudas, irmán de Xacobe, e Xudas Iscariote. E podes acordarte de todos. És moi listo. Iso parece a ti, porque és unha parva. Diso nada. Ti e o teu burro por aí andades. Ei, que é amiga miña, chulo. Quen lle chamas chulo, Deixa en paz. Ai, sí, e quen se atreve comigo, ti? Ven, dalle duro, dicho é. Tira, venga. Rapaces. Dalle duro, iso é. Oh, iso doe. Doerache máis se non o limpamos. Que pasou? Pelexou. Non cho pregunto a ti, Lea. Sinto. Pelexei con Caleb. Estaban falando de Xesús. Ele e os seus amigos están sempre no alpendre de Sara. Xa che dixen que tanto falar de Xesús non pode traer cousa boa. Non é o noso rei, nin o será nunca. Pero, papá, eu penso que se cadra é o fillo de Deus. Acabouse. Non te estarás pasando co rapaz. Diso nada. Pero isto vaise acabar. Oín dicir que pode haber un traidor entre os seguidores de Xesús. Se fose certo, acabaríanse os problemas. Amade os vosos inimigos. Facede ben aos que vos odian. Bendicide aos que vos maldicen. Orade polos que vos aborrecen. Cando alguén che pegue na meixela, bríndalle tamén a outra. Se che rouban a capa, déixalles tamén a túnica. E non negue lo que che pidan.
E se alguén colle do teu, non llo reclames. Facede cos demais o que queredes que fagan con vos. Quen me dera tratalo? Paréceche que será o Mesías. Que quere dicir iso de Mesías? Dixérono no templo. O Mesías é o prometido. Veña, vamos con eles. A ver, os nenos para fora. Boa, sabrosa está. Ya ben boa. Todo moi pequeño, fame. Que ben estou quedando. Ponme máis, veña. Ponme un pouco máis. Que fai esta aquí? Non che sei. Este home, se fose profeta, habíase de catar de a quen e a que lle toca. Que leva unha vidiña que vai a por Deus. Sí, Simón, coñezo esta muller. Pero mira, 2 homes debíanlle cartos a un prestamista. Un 500 e outro 50 denarios. E ao non teren con que lle pagar, perdoolles a ambos. Cal dos dous o amará máis? Coido que será aquel a quen máis se lle perdoou. Así é. Ves esta muller? Entrei na túa casa e non me deches auga pros pés. Pero ela lavoumos coas vaguas e secoumos cos cabelos. Ti non me deches un bico. Pero esta muller non parou de me bicar os pés. Non me puxeches óleo sobre a cabeza. Pero ela perfumou os meus pés. Por iso che digo isto. Os pecados foronlle perdoados porque ela amou moito. E ben pouco ama a quen pouco se lle perdoa. Fuches perdoada. Como se pode perdoar os pecados? Blasfemias. A fe salvoute, vaite en paz. Papá, levántame. A ver, subo aos meus ombros. Ves ben? Sí, agora sí. O sementador saíu sementar. E parte do gran caeulle no camiño e foi pisado. E comerono os paxaros. Outra parte caeu en riba das pedras. E ao nacer secou porque non tiña auga ningunha para se nutrir. Outra parte caeulle entre os espiños. E ao nacer no medio deles, afogou. Ah, pero o que caeu en boa terra medrou e deu bo froito. A 100 por 1. Atendede á explicación. O gran é a palabra. A parte que caeu no camiño son os que oen a palabra. Entón ven o demo e arríncallela do corazón para que non crean e se salven. A que caeu nas pedras son os que escoitan a palabra de boa gana, pero non teñen raíz. Creen por algún tempo, pero ao viren as probas, afástanse. A que caeu entre os espiños son os que oen, pero afógaos a ansia polas riquezas e os praceres, e non dan froito. E a da boa terra son os que ao oír a palabra agardan nun corazón bo e sincero, perseveran e levan o froito.
Mira que afundimos! A barca encheuse d'auga! Sálvanos, mestre! ¡Está salvounos! É un milagre! Gloria a Deus! Ula a vosa fe. Isto interésame. Canto custa? Natán, Natán! Oíchelo, ven Xesús! E logo vai vir aquí. El ven fora da cidade. Veña, vamos. Sinto moito, Benxamín. Perdóasme. Mestre, deixe aí a xente para que busquen comida e acougo polas aldeas, porque aquí non hai a que botar man. Daquela, por que non lles dades vós de comer? Porque só temos 5 pans e 2 peixes. Bendito Señor, Deus noso, Rei do universo, que nos das o pan da terra. ¡Oh! Isto é un milagre! É un milagre. Aínda pensas que Xesús non é o Fillo de Deus? Onde estiveches? Papá, vouche dicir a verdade. Fomos ver a Xesús. O qué? Case non o creo, e vino cos meus propios ollos. Con 2 peixes e uns anacos de pan, deulles de comer a todos e sobrou. Quen sabe, Jonatán, pode que de verdade sexa o Mesías. Non me digas que ti tamén crees nesa parvada. Que farei entón? Te di a palabra. Como a interpretas? Amarás a Deus con todo o teu corazón, a túa alma, as túas forzas, a túa mente. E ao próximo como a ti mesmo. Moi ben, fai iso e vivirás. Quen é o meu próximo? Un home ía de Xerusalén a Xericó cando o asaltaron uns ladróns deixando medio morto. Cadrou de pasar por ali un sacerdote e ao velo botouse a un lado. Pasou tamén polo lugar un levita que escorreu o bulto de boa gana. Pero máis tarde, un samaritano que ía polo mesmo camiño tivo compaixón del e, achegándose, observouno e puxo aceite e viño nas súas feridas. Subiuno á cabalgadura e levouno a unha pousada. O outro día sacou 2 moedas de prata, deullas ao mesoneiro e dixo: «Cóidame deste home, e o que gastes demais doucho á volta».
Cal destes 3 homes che parece que foi o próximo do que foi asaltado? O que tivo compaixón. Pois vai e fai outro tanto. Deixádeslle aos nenos achegarse a min, porque deles é o reino de Deus. Escoitádeme ben. Dígovos que quen non reciba o reino de Deus como un neno non entrará nel. O que recibe este neno no meu nome, recíbeme a min. E o que me reciba a min, recibe o que me enviou. O máis pequeno de entre vós é o máis grande. Mola para este pobre. Quen ven por aí que eu non vexo? É Xesús de Nazaret que ven polo camiño. Señora, por favor. Jesús, fillo de David, ten compaixón de min. Se poderá facer algo. Milagres non nos vai. Eu creo que milagres non fai. Eso creo eu. Que queres que eu che faga? Señor, eu quero ver. Pois ve. A túa fé salvoute. Podo ler. Sí, vexo. Vexo. Veña, de paso. É un verdadeiro profeta. Señor, mestre, salve. Deixa de pasar. Señor, sálvanos. Aleluia. Cal é o bo camiño? Xo vexo a ti tamén. Por que gabeou a esa árbore? É tan pequeno que non ve. Baixa daí, Zaqueo. Hoxe pousarei na túa casa. Na miña. Pararcas dese peixe. Pero sabe Xesús quen é Zaqueo? Mais viño. Está moi bo. Pasamos que mira que ben se borda. Sí. Tan bo corazón. Mazás? Oide. Voulles dar a metade de canto teño aos pobres e todo canto roubei voltareino cuadriplicado. Sí. Cústame caro crer que un cobrador pague o que des. Pareceme imposible. Hoxe veu a salvación a esta casa. Pois este home é fillo de Abraham. E o fillo do home veu buscar e salvar o perdido. Escoitade. Imos ir a Xerusalén. E cumprirase todo canto escribiron os profetas sobre o fillo do home. Han entregar aos pagáns. Han se rir del. Han azoutar. Han cuspir nel. E han o matar. Mais ao terceiro día, a resucitar. Hola, Sara. Hola, hola. Ei, falta algo aquí. Sí, o teu burro que fuxiu, Sara. Non desapareceu, presteillo a alguén. E quen pode querer o teu burro? Mestre, dilles aos teus discípulos que calen. Dígoche que se calasen estes. Habían comezado as pedras a clamar. Paz no ceo e gloria nas alturas.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27... Por que se anoxa Xesús? Porque o templo é para adorar a Deus e converterono nun mercado. A miña casa ten que ser casa de oración. E vos fixeste la cova de ladróns. Ese vamos animais! Alto! Alto! Ben pouco é. Non podes dar máis. Fixádevos. Esta viúva pobre botou máis ca ninguén. Porque todos os demais ofrendaron do que lles sobraba. Pero ela, que é pobre, deu todo canto tiña para se gobernar. Mestre, sabemos que o que dis e ensinas é correcto. Que non xulgas segundo a opinión dos homes que ensinas a verdadeira vontade de Deus. Dinos, aprobas ti que nós paguemos o tributo ao emperador romano ou non? Teña cuidado, señor. Vai no traizoar. Amósame unha moeda de prata. Unha moeda de prata. De quen é esta cara que vedes? ¡De César! Pois dádelle a César o que é de César. E a Deus o que é de Deus. Ben falado! Sí, estivoche ben. Sí, señor. Ten razón. Pedro, que pensas que está facendo? Coido que está mercando comida para a Pascua. Moito vos desexei comer esta Pascua convosco antes de padecer. Pero dígovos que xa non a comerei máis ata que teña o seu cumprimento no reino de Deus. Bendito sexas, Señor, Deus noso, Rei do universo, que nos dá o froito da videira. Tomadeo. Bendito sexas, Señor, Deus noso, Rei do universo, que nos dá o pan da terra. Isto é o meu corpo dado por vós. Facédeo no meu recordo. Esta copa é o novo pacto no meu sangue, verquido por vós. Pero a man do que me vai entregar está comigo á mesa. De certo, o fillo do home debe morrer, porque así está escrito, máis pobre daquel que o traizou. Non pode ser. Señor, quen é? Seguro que eu non, señor. Eu non te abandonarei nunca. Señor, estou preparado para ir ao cárcere contigo. E a morte tamén. Escoita, Pedro. Non há cantalo galo hoxe sen que ti negues 3 veces que me coñeces. O concilio tomou a súa decisión.
Jonathan, que é iso? Parece que o reinado do que chaman rei está a piques de rematar. É unha mensaxe do concilio. Un dos seguidores de Xesús, Xudas o Iscariote, chegou a un acordo para arrestalo. Como o puideron convencer para que o faga? Non custou moito. Só 30 moedas de prata. Esta noite arrestan a Xesús e terán cuidado de que non fuxa. Non. Por favor, non. Xudas. Cun bico vas entregar o fillo do home. Señor, sacamos las espadas. Arrestade. Non, iso non. Un milagre. Vides con espadas e paus como se eu fose un delincuente. Estiven con vos todos os días no templo e non me prendestes. Pero esta é a vosa hora de actuar. Cando as tebras dominan. Arrestádeo. A capa é digna dun rei. Adiviña o que vai pasar. Viña disposto a nos salvar, majestade. Ven nos salvar. Este estaba con Xesús. Muller, se non o coñezo. Eu vino xuntos. Este é un deles. Que xero? Este, sen dúbida, estaba con Xesús. Porque é Galileo como a él. Veña, lisca. A bofé que non. Non sei nin de que falas. Natán. Que pasa, Benjamín? Xesús ten problemas. Temos que avisar aos outros. Dinos quen foi. Profetiza. Quen che vai dar? Basta. Basta xa. Levadio ao concilio. Vamos. Dinos, es ti o Mesías? Se vos lo digo eu, a min non me credes. E se vos lo pregunto a vos, non me respondedes. Mais desde agora o Fillo do Home sentarase á destra de Deus Todopoderoso. Entón ti é o Fillo de Deus.
Vos dicides que o son. Como se atreve? Pero quen lle deu autoridade? Como pode Quen lle dicir deu iso? autoridade a este? Nós oímos ben. Que Moi diz? atrevido. Que ousadas. Como se atreve? Unha herexía. Imos yo levar a Pilatos. Sí, levade. Levan a Xesús cabo de Poncio Pilatos. Poncio Pilatos é o máis ruín de todos os gobernantes. El matou centos e centos de persoas en cruces de madeira. Vamos. Que convenencia me traedes a estas horas da mañá? Vimos aquí con este alborotador. Desbaratou o mercado que había no templo. Que castigo lle darán? Sentenzádeo. Non encontro ningún delito para condenalo. É culpable, pois di que non paguemos tributo ao César. E preséntase como o Mesías, el rei. El rei? És ti o rei dos xudeus? Dilo ti. Saiu de Galilea e xa está chegando aquí. De Galilea? Entón é Galileo. Daquela, levádello a Herodes. Está en Xerusalén, así que... levádello a él. Que andas a dicir que és? E quen son os teus discípulos? Hai quen di que ata faz milagres. Pois fai un para min. Mi señor, ten ante sí un corruptor que se autoproclama el rei. Este, el rei. Majestade. Zoupádelle. Voltádello a Pilatos. Perténcelle a él. Este home non fixo nada digno de morte. Vouno castigar e despois soltarémolo. Segundo a nosa tradición, tela a obriga de soltar un preso nesta festa. Sóltanos a Barrabás. Sí, Barrabás. Pero non a este home. Dalles a Barrabás. ¡Crucifícao! Sí, crucifícao! Sí, e ti, azoutádelo. Por que o atormentades? Deixa-o, é o Mesías. Non fixo nada! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Saíde do medio! ¡Saíde do medio! ¡Atrás! ¡Móvete dunha vez! Supoño que non o irán matar. ¡Levanta! ¡Levanta! ¡Hey, ti! Como te chamas? Simón de Cirene, señor. Veña, axudo.
Afasta. Deixo. Por aquí, veña, axiña. Axiña. Ei, vos, movedevos. Axiña, axiña. Soltad as cordas. Pai, perdóalles. Porque non saben o que fan. Salvou a outros, que se salve a sí mesmo. Iso! Sálvate! Se ti é o Mesías, sóltate da cruz! Fai un dos teus milagres. Que di ese letreiro? Rei dos xudeus. Se Xesús é o rei, por que lle fan isto? Non o sei. Jonathan. Non che parece que... ¿Qué pasa? Pai. Nas tuas mans encomendo o meu espírito. Teño unha tumba preparada pro mestre. Gustaríame levar o seu corpo. Podes levalo. Perdóanos. Vimos seguindo o corpo do noso Señor. Axudareivos.
Pero axiña, o sábado achégase. Non podo crer que non o vexamos máis. Un momento. Non recorda lo que el dixo moitas veces? Que? Sí, xa me acordo. Xesús dixo que volvería á vida despois de 3 días. Mirade, moveron a pedra. Por que buscades o que vive entre os mortos? Non está aquí, pois resucitou. Lembrado que vos dixo. O Fillo do Home será entregado e crucificado, pero aos 3 días resucitará. Escoitade, a pedra estaba afastada. Cando entramos alí, o sepulcro estaba... baleiro. Baleiro? E de súpeto apareceron 2 anxos brillando no ceo que nos dixeron: por que buscades o que vive entre os mortos? É certo. Que significa? Non pode ser, non pode ser. Pois crédenos. Crédenos. E de vos é comprobádeo. Está baleiro. E o señor falta. Pedro, creo que eu che digo. O Señor resucitou e apareceuselle a Pedro. Non nos recoñecemos polo camiño. Decatámonos en Emaús, cando partiu o pan. En Emaús? É ben raro que fose aló. Paz a vos. Por que tremedes? E por que estades cheos de dúbidas? Mirade. Mirademe as mans e os pés. Apalpádeme e poderedes comprobar que son eu. Porque un espírito non ten carne e osos. Estas son as cousas das que eu vos falei cando aínda estaba convosco. Que era mester que se cumprise canto de min está escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Así di a palabra. O Mesías ha padecer e ha resucitar ao 3º día. E que no meu nome se predicase en todas as nacións arrepentimento pro perdón dos pecados, partindo de Xerusalén. Cando Caleb me dixo que Xesús era o Fillo de Deus, non yo crin. Pero vin os milagres incribles que fixo e sentino falar do amor de Deus. Vin todo canto lle fixeron a Xesús. Pegáronlle. Cravárono nunha cruz. E morreu. E despois colleron o seu corpo e levárono. Pensei que nunca volvería a ver a Xesús. Pero sucedeu algo portentoso. Deus cumpre as súas promesas. El prometeu que Xesús volvería a vivir. E prometeunos que cantos crean que Xesús é o Fillo de Deus
vivirán con el. Agora e sempre. Iso é maravilloso, porque é o que eu quero.